A Consellería de Medio Ambiente puxo en marcha no 2018 a campaña Únete ao reto, unha promoción mediante a cal os concellos participantes comprométense a mellorar a reciclaxe no contenedor amarelo e sensibilizar a cidadanía sobre a importancia de separar o lixo. Na segunda edición desta campaña, entre os municipios premiados atópanse Ribeira e Sanxenxo. Que somos moi conscientes de coidar o noso entorno e todo o que ten co medio ambiente, porque iso ademais sabedes que a economía circular é fundamental para todo isto. En Sanxenxo Conselleira temos 1.200 contenedores de recollida, máis de 600 puntos de recollida. Estamos tratando de que cada vez se poida reciclar máis, traballando nesa línea, contando, como sempre, coa axuda da Consellería. A campaña está organizada, ademais de pola Xunta de Galicia, pola entidade sen ánimo de lucro Ecoembes. Dende a organización destacan a implicación dos concellos. Un reto de incrementar un 10% a vosa aportación contra vos mesmos, que ao final é retarse contra si mesmo para conseguir que o medio ambiente máis local este mellor e conseguímolo. Desde o principio, os 446.000 habitantes que sumaban estes 15 concellos conseguiron acadar máis de 1.800 toneladas recollidas nestes 3 meses. A concienciación dos concellos está permitindo que Galicia mellore considerablemente os seus datos medioambientais. A emisión de gases invernadoiro reduciuse nun 23,8% neste ano. As cifras de reciclaxe ascenderon este ano ata 70.000 toneladas, un 13% máis que na tempada anterior, o que se traduce nunha reciclaxe por galego de 15 kilos. E esa é a liña que temos que conseguir, a liña que temos que conquerir, porque reciclar 70.000 toneladas de residuos, destes residuos que van separados dende os concellos, supón que deixamos de emitir 1,6 toneladas de gases de efecto invernadoiro, ou que deixamos de consumir 1,5 toneladas de materia prima natural. E esa é a liña que temos que seguir. O premio para estes concellos é de 2.000 euros, que serán destinados a unha causa social.